Bos días, o meu nome é Ánxela Dan Sangiao e hoxe vouvos a falar de Ramón Otero Pedrallo. Nado o 5 de marzo de 1888, foi un profesor, xeógrafo, escritor, político e intelectual galego. Estudou en Madrid e Santiago de Compostela as carreiras de Dereito e Filosofía e Letras. En 1918 ingresa nas Irmandades da Fala e 2 anos máis tarde participará na fundación da revista Nós, onde escribirá o seu primeiro artigo en decembro de 1921. Nesta época aumenta a súa militancia galeguista e dará o seu primeiro discurso público en galego. Durante a dictadura de Primo de Rivera conságrase como líder ideolóxico e membro da xeración Nós. El publicaría a primeira traducción realizada nunha lingua da Península Ibérica, dunha novela de James Joyce. Colaborará activamente co Seminario de Estudos Galegos, onde pasará a dirixir a sección de Xeografía. Durante a Guerra Civil Española salva a vida gracias ás boas relacións que mantiña coa cúpula da Igrexa ourensá, pero retírase da súa vida política e docente. Pasa os seus últimos anos en Santiago de Compostela, escribindo e participando nalgúns actos, e morre un ano despois que a súa muller, o 10 de abril de 1976, na súa casa natal. Considerado o patriarca das letras galegas, traballa unha gran diversidade de xéneros, dende a novela e a poesía até ensaios e estudos científicos da xeografía, pero no que máis destaca é na súa narrativa. A súa obra pódese dividir en novelas realistas e novelas culturalistas. As novelas realistas limitábanse á descripción da sociedade galega do século XIX e, sobre todo, a decadencia da fidalguía, e son Os camiños da vida, que mostraba a transformación de unha economía natural en unha economía baseada no comercio, O mesón do ermo, que era unha descripción minuciosa da vida rural galega, e O fidalgo. As súas obras culturalistas pódense dividir, a súa vez, en históricas, nas que Otero exhibe os seus amplios coñecementos histórico-culturais, como, por exemplo, Fra Bernero, na que conta a vida de Zacarías Werner, ou a Romaría de Xelmírez, na que se conta o viaxe dun bispo compostelá a Roma para entrevistarse co Papa. Tamén se divide en novelas psicolóxico-autobiográficas, nas que nos presenta as inquedanzas intelectuais dos homes da súa xeración e describe as crises vitais que levarían a xentes como Vicente Risco ou el mismo, que en principio son alleos á cultura galeguista, a abrazar a causa nacionalista. Aquí destacan obras como de Valar, que ten como protagonistas a mocidade universitaria nada ao galeguismo no ambiente cultural, favorecido polo Seminario de Estudos Galegos e a través dos cales fai unha reflexión cultural. Tamén pertence a esta categoría Arredor de sí, a súa obra máis destacada, que ten como protagonista a Adrián Solovio, que inicia unha viaxe chea de dúbidas e incertezas existenciais, considerándose nun principio antigaleguista, pero cambiando de opinión a medida que avanza o seu viaxe, dándose de conta de que Galicia é en sí tradición e cultura e, polo tanto, ten unha identidade propia. Pedrallo escribe tamén teatro, con obras como O fidalgo e a noite, Noite compostelá e Rosalía, unha interpretación da vida e obra da autora galega, escrito xa na súa vellez. Ten tamén obra xornalística, como Artigos da posguerra, Finisterre e Sonata gallega, e poesía, como Bocarribeira, Poemas para ler e queimar. Tamén se conserva unha importante obra ensaística, onde destaca a súa labor nos campos da xeografía e da historia, con síntese xeográfica de Galicia e ensaio histórico da cultura galega. Otero Pedrallo foi un gran político, escritor e profesor que aportou moitísimo traballo á nosa literatura actual, e espero que con esta exposición aprenderades un pouco máis de él, da súa vida e da súa obra.